A Pobra do Caramiñal vén de inaugurar a ampliación da escola infantil do Parque Empresarial da Tomada, un proxecto que permitirá aumentar as prazas gratuitas para nenos e nenas da contorna. A conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, xunto co director xeral de Familia, Infancia e Dinamización Demográfica, Jacobo Rey, participou esta mañá na apertura dos novos espazos da escola infantil da Tomada. Hoy celebramos el fortalecimiento de un proyecto social que tiene un impacto directo en la vida de muchas familias de esta comarca. Contar con una guardería en un polígono industrial no es habitual y en el de Atomada nos sentimos orgullosos de poder ofrecer este recurso. Gracias a la ampliación de 40 nuevas plazas, que se suman a las 38 ya existentes, muchas familias podrán conciliar mejor su vida laboral y familiar. Grazas a unha inversión de 240.000 euros da Xunta de Galicia, o centro duplicou a súa capacidade e ofrecer agora case 80 prazas gratuitas. A ampliación inclúe 2 novas aulas que permitirán atender a máis familias da contorna e facilitar a conciliación familiar sen longos desplazamentos. O objetivo da Xunta de Galicia, pero tamén de toda a Asociación de Empresarios, era dispoñer desta escola infantil ao carón dos postos de traballo de moitos homes e mulleres que traballan neste polígono. Co cal, ampliar novas prazas, crear máis oportunidades para os máis pequenos é un obxectivo compartido por todos os empresarios deste Concello da Pobra, pero tamén pola Xunta de Galicia. Por iso, é un placer poder comprobar nestas instalacións como continúa medrando con estas novas 40 prazas a través dese financiamento de 240.000 euros por parte da Xunta de Galicia, pero tamén, posteriormente, a través desa gratuidade de educación infantil. Fabiola García destacou que este centro, financiado inicialmente en 2019 con 200.000 euros, ocupa unha localización estratégica dentro do parque empresarial, garantindo proximidade e comodidade para as familias. Ademais, lembrou que o próximo ano o Goberno galego destinará 68 millóns de euros á gratuidade dos centros de 0 a 3 anos, beneficiando preto de 120 familias da zona. Para min, dotar o Concello de infraestructuras educativas de calidade non é un gasto, senón un investimento estratégico de presente e, sobre todo, de futuro. Con proxectos como este, ofrécese á veciñanza máis e mellores medidas de conciliación. Promóvese a economía local e danse novos pasos para seguir fixando poboación na Pobra do Caramiñal. Coa nova ampliación, a Escola Infantil da Tomada busca ser un recurso clave para as familias da Pobra do Caramiñal, reforzando a educación e a igualdade de oportunidades dende os primeiros anos.